Boa tarde, amigos e amigas de Valdeorras. Queridas veciñas e veciños, amigas e amigos que hoxe nos acompañades, autoridades presentes, moi boas tardes a todas e a todos. É para min unha honra e unha profunda emoción dirixirme a vos como pregoeira nesta data tan especial, no corazón da vosa querida Valdeorras, para dar comenzo á 26ª Feira do Viño de Valdeorras, organizada polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Valdeorras. Recibir esta responsabilidade éncheme non só de ledicia, senón tamén dun fondo agradecemento. Grazas por confiar en min para ser hoxe a voz que inaugura esta festa. Non hai maior privilexio que falar dende o cariño, dende o respeto e dende o orgullo profundo que sinto por esta terra e por Galicia, coa que sempre me sentín identificada e unida en cada competición e en cada logro. Como piragüista, percorrín moitos ríos e encoros, e algúns deles deixaron unha pegada en min. Aquí en Valdeorras, sendo aínda unha nena, participei nunha competición provincial. E como esquecer o descenso internacional do Sil. O río Sil ensinoume grandes leccións: resistencia, respeto, armonía e prazer pola natureza. Pero máis alá do deporte, o Sil é un río que dá vida, que nutre e que une. Estar aquí con vos faime sentir que a miña historia como piragüista se entrelaza coa historia deste pobo, deste río e destas viñas, porque o Sil non só se navega, vívese, séntese e celébrase. Hoxe reúnenos o orgullo dunha terra xenerosa, de viñas bellas, de raíces fondas, de xeracións que labraron esta comarca coas súas mans, coa súa alma e co seu viño. Traballar a vide é conseguir un viño digno da denominación de orixe. É como un camiño dunha deportista que se prepara para uns Xogos Olímpicos. A viticultura e o deporte falan o mesmo idioma: sacrificio, paixón e entrega. É unha historia de esforzo, de amor por unha meta que parece lonxana, pero que se leva dentro dende o primeiro día. Imaginade unha deportista que dende pequena adestra cada día, baixo o sol, a choiva ou o frío. Do mesmo xeito o viticultor madruga cando ninguén o ve. Coida cada detalle, enfronta cansanzo, o clima, a incerteza e segue adiante. Así é o viticultor en Valdeorras. Coida a viña ano tras ano, poda, agarda a choiva xusta, esquiva xeadas, pragas, pedrazo. Sabe que cada tempada é única e que só con paciencia chega ao froito. Nada se improvisa. Cada poda, como cada palada na auga, conta. Cada vendimia, como cada adestramento, é unha promesa ao futuro. Son investimentos silenciosos, pero decisivos. Todo suma, todo importa. O viño, como o corpo dunha deportista, fórmase co tempo. Non abonda coa terra ou coa variedade, fai falta técnica, coñecemento e, sobre todo, resistencia. Non se pode forzar o ciclo da vide, igual que non se pode forzar a madurez dun atleta. O tempo é o noso mellor aliado. O obxectivo non é facer un viño correcto, é facer un viño memorable. É facer un viño que mereza o seu lugar como unha medalla olímpica. E cando por fin chega o momento, ese viño chega á copa, a deportista chega ao podio, todo o traballo cristaliza nun resultado. Ese recoñecemento non só é un premio, é a confirmación de que o sacrificio pagou a pena, de que cada grolo, como cada carreira, leva detrás unha historia de loita silenciosa. Non queremos só facer as cousas ben, queremos excelencia, queremos identidade, queremos historia. Valdeorras non só é un lugar no mapa, é un sentimento, é unha raíz, unha identidade que vos une, que se expresa neste tesouro, o viño con denominación Orixe Valdeorras. Celebrar esta festa é moito máis que brindar pola colleita, é brindar pola vosa historia, polo voso esforzo. Cada copa é unha historia embotellada e por iso merece ser saboreada, compartida e celebrada. O deporte ensinoume que o esforzo, o compromiso e a dedicación son a base non só para acadar metas,
senón para medrar como persoas. Quero dirixir unha mensaxe especial á mocidade. Nenos, nenas, mozos e mozos de Valdeorras, soñade en grande, aínda que o punto de partida sexa pequeno, como a vide que comeza sendo só un brote, e remata dando un viño extraordinario. E a vosos maiores, seguides sendo exemplo, que a vosa forma de vivir e de celebrar sexa tamén unha lección de unidade, respeto e alegría compartida. Estou convencida de que esta festa non celebra só o viño. É unha homenaxe ao campesiño, o bodegueiro, o catador, o veciño que brinda e o visitante que se enamora desta terra. É un aplauso colectivo a quen une tradición e modernidade, sabeduría e paixón. Toca traballar a terra e unha auga, mirar o ceo con esperanza e soñar co froito que ha de vir. Así que alcemos as nosas copas con alegría e brindemos. Por Valdeorras, terra de ouro líquido. Polo noso viño embaixador de alma galega. E por todos vos que lle dades a esta festa vida, sabor e corazón. Viva o Valco de Valdeorras! Moitísimas gracias, Teresa Portela, nosa pregoeira excepción, e noraboa por ese pregón espectacular co que nos acabas de deleitar. Queríache pedir que te poñas a miña dereita, Teresa, porque, como ben dixemos en varias ocasións, o piragüismo non é un deporte normal. Na nosa comarca é para ser un deporte minoritario, é un dos deportes que máis representan o espírito deportivo de Valdeorras. Entre outros, ademais de moitísimos deportistas, temos a sorte de contar cun club, o Club Fluvial Barco, que leva a bandeira da nosa comarca, non só do Barco, a bandeira de toda a nosa comarca, por todos os campeonatos autonómicos, nacionais e internacionais nos que participan. Por eso, como queríamos ter un pequeno detalle, un modesto detalle coa nosa pregoeira, en vez de entregarlo dende o Consello Regulador, queríamos que subiran ao estrado o presidente